O equipo do Centro de Investigación Interdisciplinar en Tecnoloxías Ambientais traballa para abordar dunha forma sostible e holística os retos científicos máis ambiciosos en relación co medio ambiente. E faino atendendo a un triplo enfoque que combina diagnóstico, tecnoloxía e impacto cunha ampla perspectiva temporal. O CRETUS naceu en 2015 na Universidade de Santiago de Compostela. Coa súa acreditación como centro da rede CIGUS, avanza cara á meta de converterse nun referente na xeración de coñecemento científico e de solucións ambientais de vanguarda. Os 130 membros do equipo científico e técnico do CRETUS aplican un enfoque interdisciplinar que combina capacidades nos ámbitos da bioloxía, da química, da física, da enxeñaría química e dos estudos socioeconómicos e legais. Este esforzo permitirálle impulsar cambios cara a un planeta máis sostible. No período 2020-2023, desenvolveu máis de 20 proxectos de investigación colaborativa e publicou preto de 830 artigos. Ademais, captou financiamento por máis de 17 millóns de euros, baixo a visión de combinar a súa excelencia científica cunha clara vocación de transferencia e formación. O centro conta con 2 investigadores ERC e nel desenvolveron a súa tese máis de 80 doutorandos.